Bien, boa tarde a todos e a todas. E a comezar precisamente case cunha das reflexións que se fixeron sobre a situación de invisibilización que están padecendo os nenos e nenas no noso país, vítimas, xa se dixo por parte da voceira do Grupo Mixto, dunha situación de pobreza que invisibiliza, que están invisibilizados. Pero vamos a entrar directamente no tema deste maltrato que chamaremos de contexto de violencia machista. Un maltrato que tamén invisibiliza, porque se está producindo unha praxe judicial que produce indefensión e nenos, nenas e adolescentes vense privados durante procedimento judicial de dereitos procesais e dereitos fundamentais. E isto non o di Alternativa Galega de Esquerda, o di a Asociación Galega contra o Maltrato de Menores, que hai pouco presentou unha demanda ante a Comisión de Peticións do Parlamento Europeo precisamente polo incumprimento por parte do Estado español das directivas europeas en materia de vítimas de violencia de xénero e vítimas menores de idade. E xa se dixo, hai plans estratégicos que non se cumpren. Existen, incluso a nivel de Estado, temos o Plan Estratégico Nacional de Infancia e Adolescencia 2013-2016, que está estruturado en base aos 8 objetivos, como os 8 objetivos de desenvolvemento do milenio, e sabemos que uns e outros non se desenvolveron lóxicamente. Por tanto, o que hai que facer, lóxicamente, o que pide esta asociación galega, o que pide esta iniciativa, que é a mellora do sistema judicial, adaptando as necesidades específicas das vítimas de violencia machista e de maltrato infantil, evitando a conculcación de dereitos fundamentais e procesais, eliminando os clichés machistas e sobre a testemunha infantil. Existe, ademais, non se sabe moi ben por qué, a relación ao síndrome de alienación parental, que é unha patraña acientífica, sen ninguna base científica, que repousa en última instancia nun claro sesgo machista por parte do seu inventor, o norteamericano Richard Gardner, que o único que fai é verter a través do prexuízo a incapacidade do neno e da nena de declarar ante unha situación de violencia machista. E logo ten ademais a súa terapia, ¿no? A terapia da ameaza. É algo totalmente aberrante como se pode someter a tortura psicolóxica pois a nenos e nenas en función dun prexuízo machista. Nos entendemos que isto non ten ningún sentido e que o que compre precisamente o que pide esta iniciativa, formación específica, formación moi específica especializada para poder atender os nenos e nenas vítimas en contextos de violencia machista, porque hai algo fundamental. Un neno e unha nena non é capaz de mentir sobre unha situación de malos tratos, sobre unha situación de violencia machista. Un neno e unha nena que vive no inferno dun matrimonio onde o pai pega a súa nai é incapaz de mentir sobre ese feito. Polo tanto, entendemos ademais que cando se produce por riba unha vulneración dos dereitos procesais estáse sometendo a unha dobre victimización a eses nenos e nenas. E en base a prexuízos que non teñen ninguna base científica, en base a que non se está dotando de todos os medios que nos provee, de feito, a lei e os distintos plans, aí temos a lei 4/2015 do 27 de abril do Estatuto da Vítima do Delito, no que, ademais, non se especifica sobre a formación específica que deben ter os que as persoas que recollan testemunha de nenos e nenas vítimas de violencia machista, onde non existe unha obrigatoriedade da formación permanente actualizada realmente, e, polo tanto, nos entendemos que así, fraco favor, e facemos a esta sociedade e os nenos e nenas que xa teñen que vivir de forma triste en moitos fogares, en situación de pobreza e, ademais, nunha situación cando se produce estas, o que denuncia, ¿no?, o que fai esta iniciativa do Partido Socialista, pois nos entendemos que o que hai que facer é, por unanimidade, poñerse de acordo en erradicar a lacra da violencia machista e en escoitar os nenos e nenas e non actuar a través de prexuizos, sino a través de profesionais que saiban recoller as testemunhas, que saiban perfectamente escoitar os nenos e nenas como se merecen, que non é, desde logo, a través da desconfianza, a través do sesgo machista, a través de pensar que inventan porque así benefician a nai. Esperemos que esta iniciativa, pois, vexa a luz,
por unanimidade, xa que vemos que hai vontade por parte do Partido Popular, e sería pues, unha boa noticia. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor.